Ía ser nun principio un simple proxecto trimestral para a nosa materia de xeografía e historia. Esta información que hoxe vos vamos presentar conseguimosla fundamentalmente gracias a entrevistas que nos realizamos a veciños e aos nosos familiares. Unha vez realizadas estas entrevistas conseguimos ir contactando con xente que sabíamos que podía ter información no tema e que tanto nós acudimos ás súas casas como eles nos facilitaron o traballo e viñeron ao centro a que posteriormente realizamos as entrevistas. Tamén sacamos información da revista Cátedra de Montedeume resumindo artigos que nos cederon os entrevistados. Foi de moita utilidade tamén a página web Nomes e Voces, cedida por Emilio Grandío, un repositorio dos falecidos nesta época, especialmente dos escapados, que nos axudou a refrescar a memoria de todos aqueles entrevistados que non se acordaban ou non lembraban ben dos nomes, levándonos eses nomes dos veciños fusilados e sendo eles os que posteriormente nos contaron a súa historia. Finalmente, e antes de comenzar coas intervencións individuais, dicirvos que este traballo fixémoslo sin ningún tipo de obxectivo de posicionarnos de ningún lado e solamente querendo vos transmitir esta información que nos conseguimos obter. Así que para poñernos un pouco en contexto, deixo-vos con Xande que vos explicará como se viviu durante a Guerra Civil e a posguerra nos nosos concellos. Pois sí, tras a sublevación de 1936, en Galicia xurdiron grupos de resistentes favorables ao goberno republicano. Estes agocháronse en vivendas particulares ou no propio monte, dando lugar ás primeiras partidas guerrilleiras. E en Galicia, aínda que aparentaba estar pacificada, en realidade desenvolveuse unha completa guerra oculta, que careceu de frontes nin de exércitos regulares. Ao principio, estes grupos estaban formados por persoas de diferentes ideoloxías políticas, carecían de organización e disciplina e practicaban unha resistencia pasiva, orientada a simple supervivencia. Zonas como Monfero, Irixoa ou Aranga, pola súa orografía abrupta e o seu difícil acceso, convertéronse en refuxios ideais para os guerrilleiros, os cales se sentiron relativamente seguros nestas zonas. Tras ao remate da Guerra Civil e coa derrota da causa republicana, sobre todo a partir de 1944 e baixo o impulso do Partido Comunista, en Galicia desenvolveuse un proceso de organización coa creación do Exército Guerrilleiro de Galicia, que se dividiu en diferentes agrupacións territoriais. Foi así a cuarta agrupación guerrilleira, a máis importante do noroeste galego. Ao principio estaba estruturada en pequenas partidas, pero pouco a pouco foise desenvolvendo ata destacamentos militarizados. O destacamento Arturo Cortizas tiña a súa base en Monfero. Estaba liderado por Adolfo Cipriano Allegue Allegue, máis coñecido como Riqueche, que tomou o mando da agrupación desde 1945 ata a súa morte en 1949. E as accións guerrilleiras que nos incluímos neste traballo basáronse en ser sabotaxes, axustizamentos, asaltos ou ameazas contra membros do réxime ou os seus colaboradores, como o caso do episodio da farmacia do Xestal do que vos falará a miña compañeira Andrea. Como ben vos dixeron nas presentacións, centramos o noso traballo en 4 concellos, os concellos de Monfero, Aranga, Irixoa e Vilarmaior. Imos comenzar con Irixoa, en concreto centrarnos na parroquia de Churío, da que vos falará a mina do caso da Cova de Flores, cova onde se aloxaban 7 veciños desta parroquia. Tamén vos falará en concreto o nome Marcos de 2 casos particulares de distintas familias. Pois sí, Churío é unha aldea do concello de Irixoa, a que agora ten moitos menos habitantes que na época da Guerra Civil e a posguerra. Nos coñecemos o caso de un escapado desa aldea que se agochaba nunha hucha e só saía 30 minutos ao anoitecer para estirar as pernas e comer a comida que lle levaban os seus familiares. Tamén sabemos que logo botaban terrós por riba da hucha para que a Garda Civil non se decatara de que ali había alguén. E tamén temos o caso de Abelardo López, coñecido como Juanito do Cabo, o cal foi ao cárcere e cada día mataban a un que estaba ali con el. Un día, un díxolle que lle daba o seu chisqueiro porque ele non o ia necesitar máis xa que o ian matar e así foi. Quedouse con ese chisqueiro
e aos seguintes días non o mataron a él xa que saliu en liberdade por non ter delitos de sangue. Tamén contaron o seu caso de 7 homes que estiveron durante algo máis de 2 anos escondidos nunha cova natural de Flores, preto da Ponte das Heras, en Feas. Estes homes eran 2 irmáns da familia Quintián, 2 da familia Cea, un da familia Gabriela e Mariano e Pedro Barbeitos Pilleira. Os irmáns Quintián contáronos que iban pola súa casa de cando en vez a buscar de comer. Nunha ocasión, apareceu a Garda Civil e preguntou a familia que quen estaba dentro da casa e exixeron entrar. Os 2 irmáns, antes de que a Garda Civil pudese entrar, saíron pola ventana e correron para a ribeira do río. Desde aquel entón, non volven pasar pola súa casa e a súa familia non volveu saber nada máis deles. Por outra parte, Mariano e Pedro superan que teñan que escapar tras o alzamento militar de xulio de 1936, debido a que formaban parte de CNT e participaron na fundación do Sindicato de Traballadores de Servicios Varias de Irixoa. Eles 2 tiñan un irmán menor chamado Antonio. Ele non escapara xa que era menor de idade, pero a pesar diso, a Garda Civil detivo e levou ata Coruña ao campo da Rata para fusilarlo. Ali mesmo, cando mataron a él, tamén mataron ao seu can e deixaron unha nota dirixida aos outros 2 irmáns para que se entregasen. En Churío tiñan sorte, xa que a maioría dos veciños cubríaos e axudábos a escaparse. Eran as familias as que normalmente les levaban a comida a la ribeira do río para que eles mesmos a fosen a buscar, xa que acercarse ata a cova sería moi peligroso. A Garda Civil pasaba os días en Churío e perseguíanos constantemente. Nunha ocasión verábanlles que se entregasen, que non lles iban a facer nada. E un deles, nese momento, entregouse e foi fusilado ali mesmo. Ainda que non sabemos moi ben quen puido ser, creemos que foi un dos irmáns Quintián, debido a que non sabemos que foi deles despois, ou un escapado calquera que estivese con eles nese momento. Tamén contaron unha anécdota a filla de Mariano nunha vez na que Mariano e Pedro estaban na súa casa. A Garda Civil preguntou a un neno que quen estaba con ele, e o neno respondeu que solamente estaban Sila e Toribio, que eran os nomes dos cas. Pero estes eran os nomes que tamén utilizaban Mariano e Pedro para que os nenos non os descubrisen. Eles, a pesar de estar escapados, traballaban en da cova e fabricaban obxetos de madeira. Grazas ao ruido do río, non se lles escoitaba traballar, ainda que sempre había alguén vixiando, pois en algún momento aparecían as autoridades. Eles vendían os seus produtos grazas a un viaxante que viña de Santiago que despois lles levaba os cartos ás familias. Finalmente, despois de máis de 2 anos escapados, Mariano, Pedro e os da Cea entregáronse e iban a que unha lei que prohibía a pena de morte a aquelas persoas que non cometeran ningún delito de sangue. Foron condenados a 12 anos de cárcere e a traballos forzados. Primeiro estiveron na Coruña, despois no campo de concentración de Miranda do Ebro, máis tarde en Bilbao, e participaron na construcción do aeroporto de Sondica e finalmente en Piencia. Cando volveron a Irixoa, continuaron traballando como artesáns e ensinaron a ler aos seus vecinos polas noites, xa que durante estes anos melloraron a súa cultura xeral. Eles, a pesar de que xa cumplían condena, tiñan que presentarse constantemente no cuartel da Garda Civil en Irixoa para firmar documentos durante moitos anos, ata que finalmente xa non despedían que llevasen os documentos. Bueno, para rematar, Marcos falou vos antes de Abelardo López, eu vou falar do seu fillo, de Ramiro López Castro. El foi ferido no fronte de guerra, loitando para o bando franquista, presentando feridas tanto en brazos como en pernas, polo que mandaron recuperarse ao seu fogar. Disto, os escapados enteráronse e enviaronlle unha carta explicativa, pois eles querían participar no fronte, por parte do bando republicano. E o que tiña que facer Ramiro era entregarlle esa carta a un superior deles, tendo que cambiarse de bando. O plan era que o recolleran nunha avioneta, na chousa grande de golpe. E Ramiro, finalmente, non entregou a carta, polas represalias que podía conlevar o cambiarse de bando, senón que a enviou por correo,
E como naqueles anos estaba interceptado polo réxime, a carta tamén foi interceptada. Finalmente, no momento da quedada, presentáronse guerras civis para matar a todos os escapados, con mala sorte de que non se presentaron. Sin embargo, sí que un deles encendeu un chisqueiro sin querer, así, abrindo fogo e ferindo ao propietario da finca. Imos cambiar de concello, imos centrar ahora no concello de Monfeno, máis concreto no lugar de Lagares, parroquia San Filipe. Un lugar onde non había moito posicionamento político, mas sí que sabemos que por ali andivo o Campante, un escapado moi coñecido nesta zona, que os falará a miña compañía de Xián. Sí, por Lagares andaba moito un que lle chamaba o Campante. Era coñecido por ter os pés moi grandes. Entón, buscou como estrategia poñer o zapato co diante para atrás, e así despistados. Pero parece ser que un día a Garda Civil atopou pola mañá, un día, nas penas de aventureiro. El dormía e despertaron cun "Ahora caíste, Campante". Según nos contaron, María e Manolo, el levantouse sorprendido de ser atopado. Preguntoulle a un garda, sabendo perfectamente o que lle esperaba, se podía fumar e curar. Como era un home inteligente, aproveitou que o sarxento estaba disposto diante dele e achegouse para atrás. Pegoulle unha patada no peito e mandou o sarxento polas penas abaixo. O compañeiro que estaba con el foi axudar, pero que o Campante puido escapar. A partir dese momento non os veu ningún veciño máis, pero escoitaron algúns que se marchara para Sudamérica, en concreto a Uruguai. Outra historia foi a de Evaristo e 3 ou 4 compañeros, que un día foron ás pragas do concello de San Agustín. Ian ali facer festas. Un día, cando chegaron, separados, e para comunicarse asubiábanse. Pero nesta ocasión escoitónos a Garda Civil e confundíronos con escapados, pois era a maneira habitual na que se relacionaban. Evaristo asubiaba e asubiaba, e respondían os gardas. Cando se deran conta estaban uns en frente de outros, pero en lados opostos dos ríos. Evaristo apuntaronlle coa pistola, para o que tuvo que espirse e quedar en calzóns. Os gardas decíanlle, manos arriba, hombre, e volvíanlle dicir, venga, manos arriba. O pobre Evaristo desautoráronse os calzóns, e os gardas seguían insistindo que levantara as mans. Entón, tivo que cruzar o río cunha man suxeitando o fouciño e co outra os calzóns. Cando estaba con eles, levaron ao cuartel da capela, onde se librou dunhas boas longueiradas e da prisión, gracias a un coñecido, Higinio, que informou aos gardas de que non eran escapados, senón que eles e os seus compañeiros ian ali para buscar madeira e facer pescas.